E Cerdeiro vive aquí en Portosás. Eso é o que pon aí. Isto. Que ten? É de Dani. Chegou, Perceval. Ti crees que eu podo ser un bo pai para Dani? Que non é que eu crea, que estou seguro, Andrés. Aquí ten o formulario para a petición de acollida temporal de Daniel. Se ten algunha dúbida... Ten vostede que registrar e confiscar o alambique de Currás. Tíalo herdeiro, Petróleo. Que non tiño pai. Agora xa non, pero tiñalo. Nin agora, nin nunca, Berta. É sobre ese licorteo, Perceval. Pasa, non baixe ben. É ilegal. Ilegal tamén é cruzar un semáforo en Ambra. Mañá imos xuntos ao despacho de Celia e firman os papéis da herdanza, de acordo? Sí. Xuís, xuro por diante de cariño de Deus que non volvo máis facer Perceval. É unha carta de meu pai. Logo desto, nada de nada. 3 horas de entrevista. 6 persoas a un extremo da mesa e eu no outro. Pero que che dixeron? Hola! Ei! Hola, Menéndez. Non, home, agora non. Por que non ves mañá? E que quería? Pois parece que quere denunciar o meu despacho. Si, ti xa non traballas ali? Quéreme pedir axuda. O asunto é grave. Sabes que? A partir de hoxe vou iniciar unha campaña de concienciación en toda a Bisbarra para que todo o mundo faja recollida selectiva de lixo. E ti crees que servirá de algo? Claro, así será moito máis fácil para cando funcionen as plantas de reciclaxe. Se separamos o lixo desde o principio, podese reutilizar moito mellor. Mira, ali está Maracas. A ver isto. Mira por aí, Eso sí que é amor, Eso sí que é. Amor o carallo. Esa figuriña últimamente está espillando verídica. Falta de falar. Justo. A muller perfecta. Cega, muda e xorda. Son as que vos gustan aos homes, non? Non o dirás por mí. Claro. Eva, ti non és home. Vai un poquinho máis que ti, son. Javier Maracas, que un día destes a te denunciar por acoso, xa verás. Deixade en paz. Se cadra mascarón é o único que entende. Un mascarón al ojo a Consuelito. Consuelito é unha cantante cubana da que leva toda a vida namorando. Hola. Pasa un día por ela, Maracas. Jardes, Maracas, jardes. Non merecen. Vemos que o boleto. Si, home, a ver se toca a lotería dunha vez e podes traer a Consuelito de Cuba. Era a mulata máis bonita de Tropicana. Cantaba como a sirena. Maracas. Pero xe non te acordas o que lle dixeches cando saíches de Cuba? Agora é de zarpar. Pero non te me apures, Consolito. E a vos que vos pasa? Que lles vai pasar? Que o amor parecelles unha ridiculez. A médica, co seu diagnóstico. Despois de todo, o amor é unha enfermidade, non? Sí, e ti un enfermo crónico. Lo namoraxeste moitas veces, Petróleo. Hoxe namoreime unha ou ninguna, non me acordo. Maracas. É Consuelito que che respondeu. Xa está ben, non? Deixade en paz. Vamos cubrir o boleto, Maracas. Cantos anos xes, Berta? Che, esas cousas nunca se lle preguntou a unha muller. 33. Pasa algo? Se vas cubrir por idades, pon aí 37, Maracas. Pon, Aí está. Pon un 23 tamén. 23 de Sí, Manjo. do de Saúito. 18 de Paula. 30. Vas queimado de carallo, Evaristo. Calquera diría que somos da mesma quinta, ti e máis eu. 30 ti? Hala. Pois oxalá cumpras os que aparentas, compañeiro. Pon aí 35. E quítame 2 pesos de cada caixa. Acabou.
Aínda así, ten que pedir cita para falar co señor xuiz. Dígolle que Andrés e máis eu somos vellos amigos. Xa sabe que estou aquí. Menéndez. Menéndez, que tal? Como Que estás? tal? Non se facía nun sitio tan acolledor. Non te entendo. A ti sempre se gustaron os despachos de deseño. Nada que ver isto co consulting que tiñas na cidade. Xa ves, a xente cambia. Pode ser. Ti dirás, entre. É por cousa da conserveira Ceinsa. Ti leváchelo o caso, non? A venda da conserveira tramitou na noso consulting, sí. E deixou a 300 traballadores sen traballo. Xa sabes como son estas cousas. Sí, e por eso nunca quixen formar parte do vosso consulting. Refírome aos despidos. As vendas das empresas traen estas consecuencias. Tes razón, pero o caso Ceinsa levouse a cabo por métodos un pouco turbios, non se parece? Eu non diría exactamente turbios. Que non foi culpa mía. Petróleo. Tes unha baleta a man. Toma. Non é para min, é para un que ven por aí babexando. A ver, quen era o que non cría que eu lle marquei un gol ao Real Madrid? E dalle co golazo ese, Ramón. Sabes lo que pasa con algúns mentireiros, Petróleo? Que acaban... Ti cala, son teu pai e debesme respeto. É sumisión ás súas ordes, Alxeto. Vaya, vexo que melloran as relacións familiares. Un pouco máis e parecedes pai e filla, xa. Estou a punto de gañar unha medalla. A que sí, papá? Entón saiu xa o álbum do fútbol, papá. Teño nas miñas mans a historia do fútbol galego. Toma. Aquí veñen todos os partidos un a un, incluído aquel gol que lle marcou a primeira selección galega da historia o Real Madrid. O que marcaste ti? O mesmiño, Ramón Couto en persoa. Eu marquei aquel gol. Veña Couto, marcar yo a Madrid, menos lobos. É verdade. Meu pai marcou ese gol. Outra vaca no millo, non podes negar que fillo teu é Ramón. A ver, partidos xogados na xornada. Aquí está. Real Madrid, selección galega de fútbol. No minuto 14 do segundo tempo, Real Madrid 0, selección galega 1. Leme como é debido, Gol marcado por Ramón Couto, sí. E que máis? Suso Vilalba. Non hai dereito. Suso Vilalba. Se cadra é teu nome artístico. Isto ten que ser un erro. A historia non se engana, Ramón. Escuitade. Éramos os 11 mellores futbolistas galegos. Un combinado feito para ocasión. Non se esforce, Ramón, o seu sano non é bo. Se queres podes te desmaiar. Aquí hai unha médica. Marcara o eu, aquel gol marcara o eu. Ainda me parece sentir as apertas dos compañeiros e os berros nas bancadas. Sí, eu outro día soñei cun mundo sen guerras. Deixo, Paula. O que lle pasa a teu pai é que está entrando na fase avanzada do que se chama delirium de grandeza. Veña, Ramonsiño, toma ya, o que máis ten? Quen metió o golazo ese? Isto vai chegar lonxe, xa veredes. Agora mesmo vou falar con meu amigo Arsenio para que me axude. Vas falar con Arsenio? Corríxome, está na fase terminada. Cante imaginación hai no mundo, Ramón. Arsenio tamén estaba na selección. Arsenio xogou ese partido no mesmo equipo que a min. Claro, e como Arsenio non se decidía marcar, fui Ramón Couto e... Menos vacilar, papá, se queres podemos levar este asunto polo vía judicial, Podemos denunciar a editorial do álbum por falsear a realidade. A venda da conserveira Ceinsa fíxose de forma correcta e dentro dos límites legais, ti sábelo. Non o sei, pero quero sabelo. Se todo tan correcto e tan legal, supoño que non terás inconveniente en ensinarme o informe da operación. Que lle queres ver? Datos, Andrés. Busco datos que me permitan levar a cabo a defensa dos traballadores despedidos. Non merecen o que lle fixeron. Pois esquece. O informe forma parte do segredo profesional. O segredo profesional serve ás veces para ocultar, quizáis, a nosa implicación. Menéndez, eu non teño nada que agachar. Pois entón non terás problema en ensinarme ese informe. Sabíao. Vou levar a defensa deses traballadores, aínda que sexa sen a túa axuda, Andrés. Pódese saber que pinta aquí Menéndez. Vai levar a defensa dos traballadores de Ceinsa. Non pensarás colaborar con él. O xuizo de Ceinsa vai empezar. 300 familias en traballo, Mónica. Sabe lo que significa iso? Iso é o único que te preocupa. Mírame a min. Estou tranquila, ves? Entón, por que tal porizas?
A que viñeches? Coidar de ti. O teu estúpido sentido da honradez pode nos xogar unha mala pasada. Sí. Iso ten razón. Son un estúpido. Non sei quen me mandaría a mí introducirme no vosso grupo. Veña, Andrés. Incorporándote ao noso grupo, chegaches en 10 anos onde outros tardan 50 en chegar. Iso foi o que che mandou introducirte no noso grupo. Sí. E o noso gran triunfo foi vender unha conserveira e conseguir que despedisen 300 traballadores. Só vendiche a fábrica, Andrés. Non firmaches despido ningún. E non me sesas melodramático, anda. Déxame en paz, Mónica, que eres? Iso é o que quero. Eu díxote en paz e ti deixas en paz a Ceinsa. O único que tes que facer é acollerte o segredo profesional, que ademais é o teu deber. Iso é o que tes que facer, reflexionar e non facer parvadas. Agora vou dar un paseo. Vémonos cando esteas máis calmado, de acordo? Telefonero. Malaco! O barquiño está che quedando aquí nin pintado, Estou vello para este traballo. E este barco non volve a navegar comigo dentro. Que dis, home, que dis? Non ves que che está pidiendo mar? Pide, pide. E despois de pintar, ve que tenés por aquí o mascarón. O mascarón está ben no petróleo. Para que o vexan todo. Pero o mascarón é teu. Vai para 50 anos. Que o recollín desde esta cuberta. Quedara prendido nunha rede. Envolveito como se tivese frío. O loco vai saber cantos anos levaría xa debaixo do mar. Xa vai necesitando pintura. Vai moi vello. Pois en canto acabemos de pintar aquí, pintamos o mascarón tamén. A ver si dou para tanto. Veña, veña, séntate aí un pouco. Xa achacamos o cochollo. Esto nun par de semaniñas queda como a novo. Se non xa verás. Dale má pintura negra. Maracas. Darás má pintura, Maracas. Oísme. Maracas. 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 ¡Los Maracas! Terás que pedir outro. Ese xa debe estar frío. Xa non quero café. Non quero nada. Sabes que che volverán pedir o informe se Menéndez decide ir a xuiza. Que pensas facer? Déxame en paz, Mónica. O que faga será cousa miña. A que ven esa actitude de neno arrepentido? No xuizo de Ceinsa estamos todos implicados. En distintas medidas. Que queres dicir? Que ti levache o asunto máis directamente. Ti e máis os teus colaboradores. E ti estabas de paso. Non me fagas rir, Andrés. Digamos que eu só fun testemunha. Testemunha de que? Na venda de Ceinsa participamos como intermediarios. O noso traballo era pactar un bo prezo e conseguir que o noso cliente sacase unha boa porcentaxe de beneficio. E fixémolo ben. O resto non é asunto noso. Serías capaz de vender o teu propio pai. Sí. Pois daquela non pensabas iso de min. Porque a mesma noite en que pechamos o trato, invitachesme a dormir na túa casa para celebralo. Deixamente. O mesmo Andrés de sempre, ainda que digas que non. Ti deixaste querer. Esa é a túa estrategia. Non levar a iniciativa para non ter responsabilidades. Deixar que as cousas pasen sen botar unha man, pero sen estorbar demasiado. Non te enfades, Mónica. Xa sabes que se che irritan os ollos. Es un cobarde. Ti non tes remordementos, Andrés. O que tes é medo. Podes enganar a túa viuviña e ese camareiro, amigo teu. Pero comigo deixase aire de xuiz santón e de bo veciño porque me cansa moito. Tes razón, son un cobarde. Andrés. Vai, te anda. Sí, será mellor. Xa volverei. Non volvas. Como queiras, non volvo. E que che dixeron na editorial? Que eles non son responsables dos datos. Foi o propio club que lles facilitou. E o club que? Chamaches ao Real Madrid? Sí, pero non é a primeira vez que se produce unha profesión indebida destas características, entendes? E non dixías ti que o Arsenio che botaría unha man? Sí, chameino varias veces, pero debe estar de viaxe. Sí, non? A mí, cando me pasa eso, deixo o recado no contestador e moi ben. E que pensas que fixen, Sí. Deixei varios, pero fui inútil. Ramón Couto, liña directa co Raposo de Arteixo. Adiante, compañeiros. Papá, isto empeza a tomar visos de conspiración. Un complot ben organizado acaba coa carreira de calquera. Neso tes razón. Tes unha persoa envexada, tes éxito, tes cartos, non? É o branco perfecto para unha chantaxe, papá. Que queres dicir?
se hai probas, aparecerá. Previo pago dunha cantidade, non? Ti que dis, non tes máis que películas na cabeza. Alá ti, Pero o meu deber é asesorar, papá. Alá ti. Cóbrame petróleo. 2 santas. Que se pode facer cando un lle rouban un hall, Andrés? Non sei, Ramón, non sei. Somos capaces de demostrar que hai mala fe na usurpación da túa personalidade. Houve un caso parecido en América, nos Denver Broncos. O que? Os Denver Broncos, o fútbol americano. Os Denver Broncos eran unha merda, xa para empezar. Non te preocupes, Dani. Andrés terá un mal día. Xa lle pasará. Iso espero. E abrígate, que vai moito frío, vale? Adeus. Adeus. Hola. Oi, como refrescou. Hola, María. Sí, hola. Que lle pasa a Dani? Acabo de atopala e case non me saudou. É por Andrés. Anda a Mónica esa outra vez por aquí. Tranquila, muller. Volves ter o terreo libre. Acabo de ver marchar eu agora mesmo no coche. Que cousas tes, Celia? Non é iso que me preocupa. Claro que non. A ti tanto che ten que Mónica veña ou non veña a Porto Sás. Que viría a buscar? Non te faja la parva comigo. O que ven buscar esa sabémolo todos. Pero esta vez é distinto, Celia. Andrés dixo Dani que estaba moi nervioso pola mañán. Ti víchelo hoxe? Non. Ai, é iso que quedara de pasar polo Consello para recoller uns documentos do xulgado. Ves? Ten que ser algo moi grave. Andrés non esquece así como así as súas obrigas. Andará con caso deses de embargo. Xa sabes que son duros de roer. Mira, non viñeron exemplares da historia do fútbol falo. Non, acabáronse. Sí, non sabes que Couto anda contando por aí que meteu un gol? Xa sei. A ninguén lle fai caso. Imagínalo. Couto marcando un gol, o goleando a Madrid. Debedes pensar que somos parvos de todo. E se fose verdade? Celia, por favor, como vai ser verdade? É desde cando te preocupan a ti os fracasos de Couto? Preocuparme? A min tanto me ten o que faja ou deixe de facer así. Diz que anda removendo Roma con Santiago para atopar unha proba. Se cadra non mirou onde debía. Se cadra? Que queres dicir? Que Couto é un aproveitado, María. Pero non é mentireiro. Pois debe ser a única que lle cree a trola do gol. Morriu! Quen morriu? Está morto. Quen? Maracas. Maracas? No Porto, morriu. Queda aí, María. Vou alá por se necesitan algo. Venga, imos a la corrente. Venga, tranquilo, tranquilo. Esta mañá fechouse en Santiago o 15º encontro de escritores galegos e cataláns que durante 3 días estudiou as relacións entre a literatura. Mónica, que pasa? Foi horrible, Andrés, horrible. Pero que pasou? Estaba esvaradío e foixome o coche. Veña, pasa. Ia moi nerviosa. Non podía apartar da cabeza o que me dixeches. Veña, esquece, eh? Xa pasou. Sempre que discuto contigo perdo os nervios. É superior a min. Estaba pensando no que me dixeras. Insultándote a gritos mentres conducía. Veña, xa vale, eh? Xa vale, xa está. Non se me dá nada ben enfadarme contigo. A min tampouco. Veña, agora tens que descansar. Quita isto. Vouche preparar algo quente, vale? Queda comigo. Non contestes, por favor. Un momentinho, vale? Sí. Que? Que cadáver? Sí. Sí, agora vou. Sinto, Mónica, teño que sair. Morreu o Maracas, un vello mariñeiro de Porto Zas, e teño que levantar o cadáver. Vaya día, non? Sí, volvo en canto poida, vale? Marcha tranquilo. Chamaré un taxi para que me leve. Estás segura? Sí, estou perfectamente. Ti fai o teu. Non, mira, non quero que marches nun taxi. Queda aquí ata que esteas ben e coller o meu coche, vale?
A min xa verá que me leve. Estás seguro do que fas? Mira que acabo de esnaquizar un coche. Non sei se asparo, anda. Aquí tende a miña ficha do ano 57. Daquela Arsenio xogaba no Deportivo e eu no Portosás. Pero non te esforces, Ramón, non te esforces. Aquí, ninguén dubida de que ti fuches un gran futbolista. Pero é que de aí a que nos dijas que ti lle meteras un golazo ao Madrid. Hai un abismo, papá. Telo que recoñecer. Os dous fomos escollidos para formar parte do combinado galego que se enfrontou ao Real Madrid. Estaban tamén Roque Penas de Vigo, Manolo Franco da Coruña... Suso Vilalba, Couto, acórdate de Suso Vilalba, el debo la vitoria. Non perdoan, Couto? É iso que debían estar afeitos as fantasmadas dun que sei eu? Todo canto eu vos conto no mundo é certo, Incluída a historia que viviches cunha serea? Ela, Cunha serea petróleo. no porto de Londonderry, tiña unha de escamas que era moito. Unha historia de amor imposible. Ela tiña que se conservar en Salmoira e el non a soubo comprender. Fracasaches cunha serea petróleo. Quedei un pouco escamado, Se que tiña moita espiña. Pero o que eu vos conto non é fantasía nenhunha, Que va, papá. O teu cobalón foi un idilio consumado. Isto xa sabemos. Que tal, mano? Que tal? Va, imos tirando. Veña, Manjo, anímate. Por certo, sabes que pasado mañán hai un rally aquí ao lado? Sí, pero pasado mañán teño que ir ao xulgado. Mañán. Facerme cargo do certificado de función do Maracas. Papeleo, todo. Se queres, vouche eu. Total, non sendo ninguén da familia, que máis ten? Nada, deixa, irei ao Berto. É o último que podo facer por el tamén. Atendede. Van dar a combinación gañadora. Meu pobre, estou no vendo coller nota de todos os números cantos haría. Desde logo sodes uns morbosos. Mira que seguir cos costumes dun defunto... 33... O 33? Ese xa o tiña acertado, son os meus anos. 35 os meus... Non pode ser, o 23. 30 que era Currás, non? Pódese saber que pasa. O 37 tamén está. E o complementario de 18. O boleto de Maracas ten 5 acertos en complementario, 8,5 millóns. 8 kilos e pico prácticamente 9, meu. Un momento. Estades vos rindo de min ou que? Non, papá, o Maracas en par descanse cubriu un boleto e agora ten premio. Era boa. Vos non credelo do meu gol e eu teño que crelo de Maracas. Tes que te lo ti, Manjui. Tes que te lo ti, non? Creo que... O último que viu Maracas fuches ti, non? É que? Eu non tiño nada, que? Non te quererás quedar cos cartos, Que quero quedar buitre, que eres un buitre. Boname, veña, xa está. Pero nalgúnes ten que estar, Se cadra nin no selou. Aquí mesmiño, Ramón. Cando deixou o Maracas en sacar un boleto? Pois logo ten que aparecer. Son moitos cartos. Habíache ben xente, non terra? Si, non faltou nin gente. Non somos nada. Pobre Maracas. Agora xa descansa en paz para sempre. Era moi boa xente, Sí. Cando pasou do meu home, ele foi o primeiriño a ofrecerse para o que fixera falta. E agora? Agora, verdade, eu que sei. A vida segue, María. Este bar xa non será o mesmo sen o Maracas. Onde raio metería o boleto premiado? Ai, papá, ti sempre tan sentimental. E no caso de aparecer o boleto, quen sería o propietario legal? Nos houve outros casos parecidos e a xurisprudencia non deixa lugar a dúbidas, O propietario legal do boleto é a persoa que o atopa. Ui, pois eu non o teño moi claro, Es. Se se cubriu entre todos, o que di la isla o ten a súa lógica. Entre todos non, papá. Ti non estabas. Pica la boquiñas. Eu teño entendido que se non existen herdeiros legais, o Consello pode ser responsable subsidiario. Mira ti pra alcaldesa. O Consello xa ten dabondo cos impostos. Non habendo herdeiros legais, Celia, o propietario é a persoa que topa o boleto. Estás seguro? Sí. Pois iso non é xusto. Despois de todo fomos nós que nos encargamos do enterro. Sí, pero esa é unha alegación que non ten xurisdicción. En Iowa, en América. Mira que me levantei eu ben veces para ilo a atender sen estar de garda. Non falta día en que non
tomar o seu café de balde. Para que veña agora calquera de fora, atopo o boleto e se volva rico a súa conta. Pero que tan solidarios sodes, Sabe onde quedou mal? Quedou paseando. Está moi triste. Queríalle moito. Co ben que me viñen a min os cartos para levantar a hipoteca da casa. Ou para construir un asilo de anciáns, levando o nome do final, claro. Unha pregunta, Monchiño. Ese asilo construiría o Empresas Couto? Es lercha. Moito ánimo de lucro hai por aquí. Como se non houvese xente abonda no mundo que necesitase máis eses cartos que vos. Non é cuestión de necesidades, Paula, entendes? Non é cuestión deso. O que atopa o boleto queda con ele e acabouse, xa está. Estás seguro de que o que atopa o boleto pode cobrar sen máis? Logo non te fías de mí, papá? Non. O mellor que podemos facer é consultarle a Andrés, que para iso é xuíz, non? Te razón, Berta. Veña. Claro. Agora mesmiño vou falar eu co xuiz e saímos de dúbidas. Paula, quédame aquí no local e ten o café aí a quentar. Pois por unha vez teño que lle dar a razón a Ladislao. Elo? O que teño o boleto será que non cobre. Onde poderá estar ese boleto, Non sei. En tampouco teño tempo para pensar niso. Segues co asunto de Seinsa na cabeza, Sí. Non sei que facer, Home, Andrés, eu non sei, non entendo moito de finanzas, pero ti decías que a venda de Seinsa se tramitou segundo supostos legais ou non sei que fraude cometiu o vosso consulti. Nin a fábrica nin os terreos de Ceinsa valían un peso. O negocio chegou cando os compradores revenderon os terreos despois da recalificación. Desmantelaron a fábrica e negociaron co solo. Ben, daquela, a multinacional francesa esa que mercou... Xogaban sobre seguro. Xogaban sobre seguro. Non entendo. Que queres dicir? Xogaban sobre seguro? Información privilexiada, petróleo, é o que quero dicir. Esa información tiña o voso consulting. Teñamos contactos e sabíamos que os terreos se recalificarían. Ian valer o dobre do que valía no momento da compra. E ti que tes que ver con esa fraude? Que eu sei, petróleo. Eu sei como se fixeron as cousas. Pois daquela fala, meu. Tens que dicir a verdade, pensa nos traballadores. E que pensas que fan? Pero non podo dicir nada. Debo o meu segredo profesional. Non podo, como que non podes? Ti, digo eu, o que tes que facer é buscar algún xeito de facerllelas pagar. Ou que o caso é botarlle un cabo aos traballadores. Xa, pero non é tan doado. Sobre todo cando hai xente que queres, ou que quixeres, polo medio. Mónica. Que nin tan sequera teño claro que ela participara na fraude de Ceinsa. A que veñen esas dúbidas? Ti cando manexache a información esa, o informe ese, xa sabías que había algo raro. Xa, pero... É que onte... Que? Onte estaba tan indefensa. Non confundamos os sentimentos, Andrés, non confundamos, Unha cousa é o amor e outra cousa ben distinta é compadecerse. En confianza. Pensei que vindo para Portozás non volvería a oír nada de casos como o de Ceinsa. Xa, pois, xa está. Agora, eu que sei, tes que saldar contas e acabar definitivamente. Sí, pero faiseme duro. Xa o sei, pero... O que tes ti con Ceinsa é unha cousa pendente. Ou agora ou carpetazo, meu. É que se polo menos tivese claro que Mónica é culpable. Se fose así, xúroche que non tería nada que pensar. Eche boa verdade, Andrés, non hai peor cego que o que non quere ver. E a ti, Mónica, vendouche os ollos e o carallo, Andrés. Non é iso, petróleo. É que non podo ser obxectivo. Ela foi infiel, sabes? E desde aquela só busco pretextos para odiala. Ti non necesitaches pretexto ningún para picar amarras. Estabas convencido de que aquel traballo que tiñas non che gustaba e queríalo deixar e punto. Quería, ti o dixeches, pero non puide. Pois agora podes. Tens que dar a cara. Pero podes. Non sei. Estou confundido, non podo pensar. Chegarás a Ítaca, pero non forces a travesía. Ti, onde aprendiches iso? É unha canción preciosa. Quere dicir que as cousas chegan, pero o seu tempo. E o meu tempo chegou, así que marcho. Tes presa?
Teño un lote dela. Nalgún sitio en Porto Sás hai un boleto de lotería premiado e ha de ser para que non a tope. Mira se teño presa. Eu e toda a vila temos presa. Vémonos, meu. Non me creen, Melgacho, non me creen. Eu marcar aquel gol. Fora un gol histórico. Tú tes que acordar. Daquela non se falaba de outra cousa. Eu estaba metido no charco ata o pescozo. Mentira. Ti daquela estabas en terra. Ti tamén o negas, Que razón ten o meu fillo cando fala de conspiración. Empezamos torpes, acórdome ben. Ninguén daba un peso por nós. A tripulación estaba dormindo. Saca dai. Era un equipo de categoría. Chegou o balón. A 10 metros da portería chutei con todas as miñas forzas, E ninguén o soubo. Pero que dis? Nas bancadas berraban alpurizados. Couto, Couto, Couto. Chovía, sí. Chovía Deus da Arauja. E dicías que non te acordabas, 2 millas a brasa ata que pasou un helicóptero. Xornais. Oxalá. Se o partido saíra nos xornais, eu agora tería unha proba. Fotos. Ou fotos. Se houvese. Un momento. Dixeches fotos? Na confraría. As fotos do náufrago. Unha foto? Hai unha foto! Gracias, Melgacho, gracias. Hai unha foto, sí. Pero está ben agachada. O señor xuíz xa debería estar aquí. Aquí estou, Pitusa. Hola, Mónica. Hola. Viñache devolver isto. Quería darche as gracias polo ben que te portaches comigo. Despois temos que despachar, señor xuíz. Podoche pedir outro favor? Sí, de que se trata? Xestionarías os papéis do seguro? Faltaría máis. Ocupareime de todo. Trae a documentación. Por suposto. Non pensarás que ando por aí indocumentada. Mónica, eu quería... Eu tamén quería pedirche desculpas por todo. O accidente de onte fíxome reflexionar, sabes? A min tamén. Creo que me excedín acusándote. Deixa de culparte, Andrés. Os dous sabemos que eu tamén teño o meu carácter. Precisamente iso foi o que me conquistou de ti. É o que nos acabou distanciando. En fin, vexote moi contenta. Contenta non é a palabra. Digamos que me reconciliei comigo mesma. Mónica Senra acabou aceptándose. Iso merece un titular. Non sexas parvo. Simplemente cheguei á conclusión de que as cousas non se poden cambiar. Non te enganes, Mónica. O xuízo está aí e terás que facerlle fronte. Con ou sen segredo profesional, a tramitación vai ser enxuizada. Xo sei. E tamén sabes que podes contar coa miña axuda. Non che vin pedir axuda. Alégrame que non a necesites. Non dixen iso. Só dixen que non a quero. Fai o que teñas que facer no xuízo, Andrés. O feito está. Se son inocente saberase e se son culpable tamén. Ti xa o sabes agora, por que non mo dis? Ata onde chega a túa implicación, Mónica? Xa o saberás cando teñas que saber. Non sabes como me tranquiliza verte tan contenta. Señor xuíz. Un momento, Pitusa, por favor. O que si che pido é que non esqueza os trámites do seguro. Mañá telos listos. Boleto. Merda. Unha foto da Consuelito. Medio espida, ademais. O boleto ten que estar aquí. O boleto ten que estar aquí, son rico xa prácticamente. Pasarei a vellez, deitado na praia.
tomando daiquiris ca mulata Claudia. Eu non coñezo ninguna mulata Claudia, pero tanto temos carei unha. E tomarei daiquiris con ela, Ti, que pasa aquí? Fajas eso, que son quinto dan de Kung Fu e podeche romper a cabeza, A nocturnidade é a lei, vos, sí. Nocturnidade que? É a lei, vos, sí. Que? É a lei. Estás buscando o boleto do Maracas, non debíache dar vergonza. Mais vergonza te debería dar a ti. Andar remexendo nas cousas dun morto por encargo de teu pai. Por encargo de teu Eu non pai. estou aquí por encargo de meu pai, Eu vin... Que? Para tirar o meu nome pola borda. E tamén para... Non me deas, Para? Buscar o boleto do Maracas. Eu tamén. Mira. Aquí non hai sitio, aquí non hai sitio. Se atopamos o boleto, repartimos cunha ONG, Ai, ti coa tua parte fai o que queiras, que eu camiña a ir de vacacións. A caridade ben entendida empeza por unha mesma. Cuidado. Venga, Algea, vámonos a pechar. Ai! Coidasme cos sustos, Bertiña, que son un quinto de Kung Fu e podoche romper a cabeza, Que fas ti aquí? A que viñeches? Eu? A nada, A nada. Como a nós, a nada. E logo por que vos agachabades vos? É que me pareciu ver alguén. Ti non tiñas que estar no bar. Fon dando unha voltiña e prácticamente... Que dis Lao? O que faltaba? Dixo eu, que se vos parece nos organizamos e se topamos o boleto do Maracas repartimos os cartos, non? É unha boa idea. Repartimos os cartos? Sí, home. Veña. Ala vai a mulata Claudia, ala vai os daiquins... Quen é a mulata Claudia? Oh, nunca hemos falado de mulata Claudia, a jordela, Desde logo que hai que ver. Ei, oiches que isto non é o que parece, que nós estaba... Non, acabamos todos aquí, coincidimos por vir mirar polo barco do Maracas. A podrese... Claro, Manfi. claro, pero nós marchamos xa, porque xa Espera, sabemos. A todos. Corpo do Maracas ainda quente, va a seguir remexendo todo o canto hai para topar un boleto. Dalo ti, non talo ti que estaba sempre canda él. Me falta que se va con unha centella na cabeza. Vaya, veña, marchamos e... Sí, marchade todos. Xa sei o que viñades todos. Che. Manjui. Duras. Que non. Hola, Celia. Parece que van ben as vendas, E desde cando te preocupas ti polos meus negocios? Fomos amigos, acordas? Xa te vexo vir, Monchiño. Que me queres? Ti estabas naquel partido, Celia. Estaba. Non teria outra cousa mellor que facer ese día. E te la foto do gol. Foto? De que foto me fala só? Sacaches matita, este que acordar. De eso hai moito tempo. É a única proba que teño do meu gol ao Madrid. Tesme que dar esa foto. Sei que toleaches, Monchiño. Esa foto non pode andar por aí. Eso é o que queres ti. Pero aí xa de sacar ainda que sexa das tripas. Leva moita historia canda ela. E a ti que che importa, é miña? Podes te acordar por que a teño eu? Porque me sacaches ti, maldito sexa o día Daquela que... non dixías eso. Pero xa o pensaba. Que mala memoria tes, Moncho. Veña, Celia, que misterio pode ter o retrato dun xogador marcando un gol? Desde logo. Seguro que esa foto non ten máis cousas. Se fecho os ollos, podo recordar todos os detalles daquel día. Unha portería, un balón entrando e un Ramón Couto de 20 anos. E máis nada, verdade? Anda, vaite. Nego recordos deixan marca en ti. Dasma ou non? Nunca, non a mereces. A culpa é miña por pensar que me botarías unha man. O pescoso, unha man ao pescoso che botaba de boa gana. Ti queres cartos, verdade? Fora, larga. Virxe. Estabas aí, María? Vai todo ben, Celia? Sí. Homes, que pouca memoria teño. Ronca-lhe o carallo que a mala sorte, que che toca a lotería non poder disfrutala. O carallo é que nin o Maracas nin ninguén, Porque quen atopa o boleto agora? O boleto había que buscalo. Home, claro, pero quen se pon agora con eso? É que é como a tolería, que se vai por a buscar un boleto. Evariste? É o problema, joder. Agora cada vez que vina por a Mascarón venlle o Maracas o pensamento, non ves? E teño café ao lume, min, madre.
Petróleo, para onde vas? Os cobardes foxen, currás, sabíalo? Primeiro tiran a pedra e despois acochan a man. Que un fallo teno calquera, non meu, Que che dije, currás? Ti morre cando queiras. Xa verá quen como que deixas ti detrás. Que tampouco te poñes así, O difunto do Maracas só deixou un miseria. Que iso que dixo eu? Ela que carai andaba facendo anta noite buscando no barco de Maracas? Buscando o boleto. Parecían buitres ao redor dunha preada. Nin a memoria dun morto respetan. A memoria do Maracas sempre estará viva neste local, Acabouse. Confiaba yo Mascarón todos os seus secretos. Pois igual había que preguntar a Mascarón onde está o boleto. Porque pode que ao principio, pois sí, guiáranos un pouco pola cobixa, pero ti sabes que todo o mundo o apreciaba. No, si, a min tamén me ten intrigado onde pode estar o merda ese do boleto, pero... eso. Xa. Que sei, que no barco non está, porque non quedou un sitio sen cachar. Pois non lle vexo xeito, A non ser que o morto, quero dicir, que o Maracas o levase cando Logo escusamos de seguir buscando. Mira, polo menos de algo lle serviu o defunto de Maracas cubrir o boleto todas as semanas. Agora o máis rico do cemiterio. Acabouse. E logo a marea que estará subindo ou baixando. Vou ver, non? Evaristo, a marea está subindo, non? Este ano hai boa colleita, curras. Me caginado, don Amancio, querme matar co susto. Sigue. Eu vin a miñoca, don Amancio. O sebo, sí, señor. Pero a mí non me pescas. Ti sabes o que estás facendo? Sachando. Un sacrilexio. Desenterrar un cadáver. É un sacrilexio. Don Amancio, non estará pensando que eu... Isto vai chegar ao Papa de Roma. Acouge, don Amancio. Onde ve vostede aquí un cadáver desenterrado? Porque cheguei a tempo. Se chego a tardar 5 minutos... Don Amancio, eu non quero discutir. Eu vin a miñoca e acabou. Si viñas ao que viñas. Eso sabémolo os dous. Sabémolo os dous e máis tamén o sabe de arriba. Que ao final é o que decide, non é? Así que é unha cousa entre ela e máis eu. A máis, don Amancio, estou arrepentidísimo de todo, ves? E quero me confesar xa agora mesmo. Que logo recapacitas ti. Don Amancio, un momento teno calquera, pero xa sabe que eu son un home de fe, Sendo así... Eu, pecador, confésamo de ter feito isto e listo. E agora non lle pode contar a ninguén, don Amancio? Segredo de confesión, Veña, vai dai. Toma, María, a nota do pedido para mañá. Que me miras? Nada, dixo que ao mellor queres que tomemos un café. E logo? Se cadra, necesitas falar con alguén. Non, muller, é que hoxe estou moi casa. Que che dixo Couto? Ese, falcatruadas de cousas sin importancia. Sabía que Couto podía alporizarte, pero o que non sabía que tamén podía entristecerte. É que é iso de que fostes amigos? Éramos moi novos. Foi o que se chama... Non me digas máis. Un amor da mocidade. É puido selo da miña vida, pero as cousas son como son. Aí onde o ves, Ramón era o mellor mozo da vila. Ai, daquela os Coutos xa tiñan cartos, en cambio eu... É iso que terá que ver. Todo, nena, todo. Daquela era xa así. Eu soubo escoller moi ben. Que máis lle conviña. Sempre tivo bo ollo para os negocios. E eu daquela non era negocio ningún. E deixou? Nunca. Casou con outro punto. Iámonos ás agachadas para que seu pai non nos soubese. Sempre me dicía que yo ia contar, pero... Non me extraña que non o poidas ver. Daquela xurei que chegaría a estar por riba del. Calquera cousa que fixese ou calquera paso que dese, tería que contar coa miña autorización. Pois mire, tío, que son as cousas. Meu dito meu feito, eu sei a alcaldesa e Couto non pode mover un dedo sen a túa autorización. Como difícil, non vais pensar. Pero mentre eu teña alento, ese non se volve a reír de mí, non. Que cobarde foi. Non digas eso. Eu tamén as pagou, nunca feliz fui.
E agora venme co conto ese da foto e do gol. Claro que a teño eu, é miña. É porque non lle devolves. Eu de ti non quería nada del. Porque esa foto non pode andar por aí adiante. Está dedicada. Dedicoume o gol. Ainda me acordo como se fose hoxe. Díxome antes do partido: vou marcar para ti, Celia. Cada vez que lee esa dedicatoria, ele nin sequera se acorda. Que desagradecido. Pois eu contáballe a todo o mundo que estivo namorado de ti. Era a miña vinganza. Para qué? Para que todos saiban que eu tamén non estiven dese badulaque? Non. Mellor que queden as cousas así como están. Eu coa foto e el sin o gol. E veña, vamos para casa que xa é tarde. Sí. A ver se poñen algo na tele. Se eu comprei unha película. Aí está. A boda do meu mellor amigo. Ah, sí, xa vi. Está a Julia Roberts, espléndida. Bueno, pois é unha rapaza que ten un amigo. Vai casar. Vale. Pois os do Cruz dixeron que o coche quedou desfeito. Sí, Mónica puidose matar. Está feita a correr, non coñece ben as estradas. Non, o que non se pode conducir con problemas na cabeza, Petróleo. Eu paseime con Mónica, saiu daqui furiosa. Non te culpes. Ti non lle dixeches que se estrelase, as cousas pasan e punto, Andrés. E que sabises onte. Recordábame a Mónica de antes, incapaz de facerlle mal a ninguén. Que pasa? Incapaz de facerlle mal a ninguén, Andrés. Sí. O que pasa é que ti coñecíchela cando xa empezara todo o asunto de Ceinse. Aí empezou a súa transformación, pero antes non... O de antes non conta, amigo. As persoas somos o que somos, non o que fomos daquela... Non sei. Non sei, estou desconcertado con este tema. Antes non vas a estar. É lógico, ti tranquilo, as cousas, eu que sei, xa... O tempo xa porá as cousas no seu sitio. Non? Sí. Non sei se o seguro se fará cargo dun sinistro total. Teño aquí os papéis. O coche de Mónica ainda era do paquete, non? O de Mónica sí, pero o día do accidente levaba un que non era dela. Pode mirar, non? E para iso, estudiaches unha carreira, mira. Propietario, Mónica Senra. Propietario, aquí dio ben claro. Matriculado no ano 92. 92, sí. Pero Mónica comprou o seu coche o ano pasado. Mercaría outro de segunda man para moverse por a cidade, eu que sei. Pero nese caso ten que haber documentos de transferencia. Aquí. Esta é a transferencia. Non pode ser. O que? Sí que é a transferencia. O coche estaba no nome de Ceinse. Ai, Ceinsa, eu non entendo nada, Ceinsa. Pero non te das conta. Todos os bens de Ceinsa pasaran a más da multinacional francesa. E que? Mónica mercoulle o coche aos franceses eses. Tes moito mundo, Petróleo. Pero non o suficiente. Así paganse algúns favores, sabíalo? Queres dicir que foi un regalo? Un regalo. Chamémoslle mellor suborno ou prevaricación. Daquela Mónica... Sí. Esta é a proba definitiva da súa implicación na fraude de Ceinse. Vai. Hola. Hola. Que... extrañoume verche o coche na porta estas horas. Sí. Fíxoseme algo tarde. Precisamente agora marchaba para o xulgado. Despois de cambiarme, claro. Sí. Fíxoseme bastante tarde. Hai días nos que non apetece nada sair da casa, non sei? Pois os problemas hai que plantarlles cara. E para iso estamos os veciños, para axudar no que faga falta. Gracias, María. Pero non é nada no que ti me podes axudar. Daquela hai algo... Intuición feminina, supoño. Pois o primeiro paso para resolver un problema é contarlle a unha amiga. Ou a unha veciña. Sí, pero contar que? Se eu mesmo soubese por onde empezar. Un pechicho da selección.
Que? Como van as pescudas esas? Para descubrir o golazo do Real Madrid. Vos non riades, que este gol fantasma está lle quitando o sono. Non pegou ollen toda a noite. Homes de pouca fe. Estes, se non meten o dedo na chaja, non... Neste caso tamén eu teria que verlo. Vostede tense que acordar, don Amancio. Era unha selección dos mellores xogadores galegos. Nin deso me acordo, Ramón. Non dixo don Amancio que ese combinado existiu, ben o sabe, non ben no libro, e o partido tamén. A máis, hai unha proba irrefutable dese gol. Dixo un paxariño que chama de traer Arsenio, non? Que prova? Espera sentado. Unha proba definitiva de que eu marquei ese gol. Unha foto. Unha foto? E a foto, onde está? A foto está ben jardada. E xuro vos que vos la aí traer. Sí, jardada, sí. Papá, xurar, Esa foto non aparece. Xa, pero hai decisións moi difíciles, María. Dismo a min. Tens razón. Ti sí que pasache as túas. E ben me cadrou ter un amigo que un día me puso as cousas claras. De non ser por el, hoxe non asumiría que son unha viúva. Chamachesme entremetido, acordaste? Desde cadra agora estás pensando mesmo de min. Non, non, de veras. O que pasa é que isto é distinto. A decisión está tomada. Eu sei que lle vou arruinar o futuro a algunha persoa. Non creo que seas capaz de arruinarlle o futuro a ninguén. Se se trata dun caso de xustiza, sempre ten que haber algún perxudicado. Sí. Pode que teña razón. Pero non é doado facer valer a xustiza a conta de afundir persoas. Non sendo para salvar outras. Sabes? É unha sorte terte de amiga. Ou de veciña. Anda, cámbiate. Non sei se que pito se te teñe que ler a cartilla por chegar a estar. María. Gracias. Pois ti non te preocupes, que o que vas facer é correcto. A ver se aprende dunha vez. Eso espero. Celia, quero esa foto. Canto pides por ela? Es un animal, Monchiño. Che. Mar, xa está tendo eu na charcutaría. Non, eu quería limóns. Que pouco me coñeces. 50.000. Quilo e medio. Saíu cara, pero por fin é miña. Agora van saber eses. Que? É ou non é un gol de Couto? Espera un momento. Para onde vas? Pago xa despois. Non tes nada que me pagar. Eu non cobro polos favores, Moncho. Vaya. Gracias, Celia. Tampouco é unha foto maravillosa. É preciosa, irrepetible. Sobre todo polo revés. As fotos teñen dúas caras, como a todo nesta vida. Dese gol non te acordabas, non? Sempre tes que ter razón, eh? Oxalá neste caso non fose así. Non dijas eso. Foi un tempo bonito. Foi un tempo pasado e enterrado. Sempre tes que dicir a última palabra. Deixámolo así. E agora vaite. Non vai a ser que me volva atrás. Así que xa tramitache os papéis do seguro. Iso chamase eficiencia, sí, señor. Efectivamente. Aquí tes. Mónica, por que non me dixeches que cambiaras de coche? Cambiar de coche. Dilo polos papéis, claro. Estiven a piques de creer na túa inocencia. Sabes, darche os papéis foi unha torpeza. Agora fai con eles o que queiras. Definitivamente apoiarei a Menéndez na defensa dos traballadores de Ceinsa. Se me denuncias, arruinasme, Andrés. Nin siquiera o vas pensar. E ti? Pensáchelo ti a hora de implicarte nunha fraude? Que outras compensacións recibiches ademais do coche? Era o caso máis importante que chegou ao consulting. Quería demostrar a miña valía profesional. Pois sí, sí que demostraches. A isto chámaselle corrupción. Por favor, Andrés. E aínda querías convencerme de que todo estaba ben feito.
Suspenderame do exercicio da abogacía. Ese xa non é asunto meu. Como que non é asunto teu? Isto é un asunto dos dous. A min tamén me enganaches, Mónica. Entón? Adeus. Estás seguro, Andrés? Desta vez sí. E para sempre. Adeus, Andrés. Menéndez. Son Andrés Domínguez. Petróleo, podo levar o mascarón para casa? E para que o queres, ti? Aquí acabarás estrajando e quería jardalo do recordo. Non sei, meu, é que... Eu que sei, justame velo aí, non, manjo? Tens razón, a Maracas tamén lle gustaba vilo ver o bar. Mira. O qué? Que? Que? Son cosas de Maracas. Mira, tío. Mira, Habana, unha postal da Habana. Postal da Habana. Unha entrada para ver a actuación de Consuelito, Te mira, echo mira. mucho de menos. Mira, unha foto dela. Unha foto de Consuelito, mira. ¡Boleto! Que dis? Un boleto de lotería! O boleto está no meu bar, o boleto é meu. Non dixo Suís que era de que non topase? Ten razón. Cando menos, deberías darlle algo á parroquia, manjo. Claro, din que a sorte hai que compartila, manjuiño. Que senón que se jazada. Onde liches ti eso? Xa podedes deixar de buscar o boleto. E pensar que o boleto estivo no petróleo desde o primeiro momento... Se está claro. O Maraca non lle podía confiar a ninguén máis que o mascarón. Dijo eu que deberíamos proceder a un reparto equitativo, porque... O boleto é do Maraca. Se cos cartos do premio vos cumprir a súa vontade. Tranquilízate. É un sentimento cristiano. Sí, señor. Mangui, ti fuche a última persoa que o viu con vida. Cal foi a súa derradeira vontade? Verdadeira. Quererás dicir a única. A única. Acertar a lotería e traer a Consuelito de Cuba. E así se fará. Veña, ó! Ben, as tres centrais sindicais con representación na empresa CEINSA convocaron esta rolda de prensa para daren a coñecer os datos previos ao proceso suizo. Hai novidades importantes na investigación sobre a venda da empresa. Non foi unha venda, foi un roubo. Bueno, por favor, calma. Ten a palabra o señor Menéndez, o noso abogado. Temos probas de que a venda de CEINSA foi unha fraude organizada polos compradores coa complicidade dos intermediarios comerciais. Conseguimos estas probas gracias á colaboración dun xurista que está relacionado indirectamente coa operación. Os pormenores están aínda baixo o segredo do sumario, pero o importante é que CEINSA volve ser dos traballadores. A empresa retomará a súa actividade en canto sexa posible. Vale, moitas gracias. Por fin estades todos de acordo. Eu voume. Che, un momentiño, Couto, que ti tamén nos debes algo, Sí, onde vai a prova aquela que tiña dese gol? A foto esa que tiña. Coa miña palabra debíamos chegar. Mentiroso. Non ten foto ningunha do golazo. Couto, colles antes un mentireiro con cosa. Deixado tranquilo, xa se encargará Arsenio de sacalo do apuro. Meu pai é amigo de Arsenio, é verdade, Deixos, Ladislao, deixos. Pero, señor Ramón, que traballo lle custa admitir que ese gol foi un farol seu? Couto ten unha foto dese gol. Anda, ensínallela. Ramón, está chu pedindo a alcaldesa, Celia tamén quere ver como caes na túa propia trampa. Tedes razón. Non hai proba ningunha. Que dis? Celia só quería botar leño ao lume.
Este Couto sempre fui igual de fachendoso. Deixe o xa, don Amancio, por favor. Fala, eu teño que marchar. Tende sentidiño. Hasta logo, don Amancio. Vai con Deus. Oíste, sabería que non, que pedille desculpas un pouco a Ramón. Sí, sobre todo porque xa admitiu que nos mentira e todo eso. Sí. Oiche, Ramón, que o de antes era unha carallada que tiña... Bos días. Estou buscando a Ramón Couto. Manda cá. Eu fai o raposo de Arteixo en persoa, Xesús! Ramón! Ramón, aquilo... Ai, mi madre... Oi, hai que Amigo. Está moito máis guapo que na Sabía que non me fallarías. Ti acordaste, verdade, Arsenio? Aquel gol marcara o eu. Como non me vou acordar, meu home? Gracias a ese gol ganamos yo a Madrid. Sente, don Arsenio, sente. Eu son o fillo de Ramón Ladislao. Eu non xogo a fútbol, son abogado, pero... Sen embargo, a min todo o que resulta alienante para as persoas Pauliña, Non lle faga caso, mister, non lle faga caso. É por levar a contraria, sabe? Mister, é que vai quedar moito por aquí, porque podíamos organizar perfectamente un partidillo de fútbol. Eu só o teño visto moitas veces pola rúa. Pero non sabe canto me alegro de poderos saudar, de verdade. Ai, que humilde. Aí onde se nota que hai categoría. Pódeme firmar un autógrafo aí? Non faltaba máis, con moito gusto. Eu son Manjo, amigo de Ramón. Eso de amigo... Pues claro que sí, Ramón. Amigos, non? Claro. É que como se portaba aquí este de rapaz aí, Dáballe ben. Non había outras pernas millores. Pero o club funcionaba? El xa pode estar tranquilo porque eu xa chamei ao club e van a cambialo algo. Aí o tendes. Van a cambiarlo do álbum, Debíamos denunciar por calumnias. Por calumnias, mister, era o que merecían. Xa está. Un fenómeno este no varo. Moreno, ya tú ves, alquilaste un rinconcito frente a mi ventana. Me tirabas con besitos, ay Dios, mariposas en bandada, como cuando yo te hablaba, ay, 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 ay. Pobre Maracas, quen lle dera estar aquí, Sí, é unha pena que morrera Consuelito. Menos mal que atopamos a filla, que me encanta. E non se vos parece a ninguén a moreniña esta, Si, ten os mesmos ollos soñadores. Ese xesto... Igualiño. Ai, quen sabe? Iso teria que dicilo Consuelito, dixo eu. Eu vivo o retrato de Maracas. señor. Aquí está cá. Vai por ti, Maracas. Vi na televisión o que pasou con aquela conserveira que vendera o teu bufete. Falaban de Mónica. Estás ben? Sí. Fixen o que tiña que facer, así que estou ben. E soubeches algo dela? De Mónica, dir. Non, nin creo que saiba nunca máis. Ni rompa el cielo ningún avión. Voy a volverme de arena y sal. Valdrán mis brazos para remar. Allá a lo lejos se ven las luces de algo mejor. En algún puerto, quien cantará por mí una canción. ¿Quién vendrá con la mar tan honda? Sabrá el cielo si parte un rayo, las espirales del mar en dos. Solo falta que pase un barco de lejos y me diga